Empregar a bici como medio de transporte urbano é unha opción que escollen cada vez máis persoas. No Servizo Público Municipal de Alugueiro da Coruña, as máis demandadas son as eléctricas. Si busco esta eléctrica, pero moitas veces non as hai, porque aquí se colleron era a única que había, estaba reservada. Tamén se poden alugar bicicletas eléctricas nas tendas de venda, onde están a notar un incremento no interese por estes modelos. Si notamos que, sobre todo, a xente que proba cas bicis urbanas de Bici Coruña e nas outras cidades que as hai tamén, que nós temos tendas por toda Galicia, pois notase que a xente proba e despois se anima a comprar a súa, porque é unha maneira de desplazarse cómoda e que podes ir ao traballo sin chegar nin asfixiado, nin sudando, nin nada. Úsana para ir ao traballo, a clase ou realizar calquera outra actividade. No día a día, sí. Para moverme por calquer lado de Coruña usa a bici, sí. Para desplazarme cando perdo o bus ou non me apetece ir andando. Sí. Yo tengo coche, pero el coche por la ciudad, además no soy partidario, prefiero que vaya en bici. O último informe de Bici Coruña publicado reflite que desde fai 2 anos, cando se completou a renovación do servizo incorporando as primeiras bicis eléctricas, o número de persoas usuarias multiplicouse por 5, chegando na actualidade a case 15.000. Evidentemente temos que seguir traballando nilo, non? O sea, tanto dende as administracións públicas como tamén pois, as asociacións como a nosa, a cidadanía en xeral, temos que seguir neste pulo para incrementar o uso da bicicleta. A Asociación por unha Mobilidade Responsable Moviliza participou nas actividades organizadas polo Concello da Coruña con motivo da Semana Europea da Mobilidade, con obradoiros para aprender como circular correctamente. Por exemplo, a obrigatoriedade do non do casco, temas de por onde debemos ou podemos circular, tamén cuestións de seguridade, por exemplo, pois, na iluminación que temos que ter na bicicleta ou as prendas reflectantes, en que situacións son obrigatorias ou non. En rutas didácticas, as persoas usuarias tiveron oportunidade de saber como actuar cunha bici ante situacións reais na vía pública. Eu aprendín a andar en bici con 62 anos, entón parece que é un pouco máis complicado que se empezas desde neno, non? Pero, bueno, fago así piniños. Eu non teño carnet, entón para facilitarme os movimentos de distancia media. Se podo, utilizo eléctrica porque hai algunhas costas que na mecánica eu non son capaz de subir, pero sí, sobre todo para moverme pola cidade. A cidade da Coruña dispón na actualidade de máis de 50 km de percorrido de carril bici, unha rede que facilita a presenza deste medio no espazo público. Nos últimos anos está dando tamén unha concienciación por parte de todos os usuarios das vías, dos diferentes modos de transporte, que están facendo pois, que sexa máis agradable, digamos, o uso da bicicleta. En termos medioambientais, o tempo de uso do servizo de Bici Coruña extrapolado a un vehículo de combustión pode dicirse que evitou liberar á atmosfera unhas 330 toneladas de dióxido de carbono no que vai de ano. O tema da sostenibilidade cada vez está máis presente no día a día, sobre todo nas cidades, e bueno, que tamén nas cidades, pois aquí en Coruña temos o exemplo que o centro se acosta a meterse en coche, entonces o poder meterse ca bici hasta o último rincón da cidade é importante. A Semana Europea da Mobilidade promove ese cambio cara a un transporte que a ser non só máis sostible, senón tamén máis saudable para o medio ambiente e para a cidadanía.